Pertencer a un centro educativo no ámbito rural supón un valor engadido a nivel pedagóxico, social e comunitario. O CEIP Pena Corneira, no concello de Carballeda de Avia, ofrece unha educación de proximidade cunha ratio que favorece a atención individualizada e o seguimento personalizado do noso alumnado. Tras a recente conmemoración do 40 aniversario da súa apertura, o colexio continúa nun proceso de actualización e mellora continua, tanto a nivel organizativo como metodolóxico, adaptándose ás demandas do sistema educativo actual e apostando por metodoloxías activas centradas no alumnado. Destacamos a renovación de distintos espazos do colexio, especialmente da aula de educación infantil, mediante unha mellora estética e funcional que inclúe a instalación de tarima de madeira, o acondicionamento e pintado da aula e a incorporación de mobiliario pedagóxico adaptado a idades temperás. Como espazo de innovación educativa, crea o estudio radiofónico do centro, destinado ao desenvolvemento da competencia comunicativa, alfabetización mediática e traballo interdisciplinar a través da creación de contidos sonoros. O centro tamén conta con servizos educativos e complementarios que facilitan a conciliación e que reforzan o noso compromiso coa comunidade educativa. Comedor escolar de xestión propia con cociña propia. Axudas municipais anuais de 100 euros para todo o alumnado do ciclo de educación infantil en concepto de material escolar. Programas de conciliación da vida familiar e laboral. Servizo de madrugadores dende as 8 horas ata o inicio da xornada lectiva e servizo de conciliación dende o remate da xornada lectiva ata as 20 horas. Unha ampla oferta de actividades extraescolares coordinadas pola AMPA, onde destacamos os obradoiros de inglés, clase de natación e clases de pintura no propio colexio. Para máis información poden contactar co centro por vía telefónica ou a través do noso correo electrónico. Agardámoste no CEIP Pena Corneira.